Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Imos na radio, na televisión municipal de Cerceda, a falarlles de temas da actualidade local nesta xornada de martes 28 do mes de abril. Hoxe lles imos a falar da excursión, dunha nova excursión que vai a ser en outubro de varios días a Sevilla e a Cádiz, ao abrigo plazo na xornada de onte. Tamén está aberto plazo xa para solicitar as axudas á natalidade nesta anualidade. Falaremos da festa social da terceira idade, xa son casi que 300 persoas anotadas. Falaremos de un corte de agua que haberá na zona de Xesteda mañán, saberemos en que lugares en concreto, e tamén falaremos da carreira os 11 das vías, que xa teñen casi 400 anotados, se vai a ser xa a próxima semana. Tamén este mes, mellor dito, o mes que ven, vai a ser a carreira de obstáculos Poseidón Reis, da que falaremos, e tamén recordamos que se poden volver a solicitar os permisos de queimas. Falaremos da renovación de plaza dos cursillos de natación, da limpeza das fincas e da ITV de turismos que se poderá pasar a principios do mes que ven en Cerceda. Por último, en canto ao tempo, as previsións para mañán teremos inestabilidade con posibilidade de unha precipitación treboenta. Onte abriu o plazo para inscribirse á excursión que vai a ser a Sevilla e a Cádiz. Hoxe abriu o plazo para anotarse a esa excursión de varios días a Sevilla e a Cádiz que organiza o Departamento de Benestar. Van a ser dende o día 16 ao 20 de outubro, do 16 ao 20 de outubro, donde se vai a visitar a cidade de Sevilla e a partes da provincia de Cádiz. A inscripción estará aberta ata o día 8 do vindeiro mes de maio. O precio por persoa é de 700 euros, que incluye todo. Para anotarse poden facelo presencialmente na terceira planta da Casa do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou poden encher un formulario que atoparán na web municipal ou en calquera das súas redes sociais do Concello. Se teñen calquera dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. Tamén está aberto o plazo dende fai unha semana para solicitar as axudas á natalidade. Poden presentar as axudas á natalidades ata o día 30 de novembro. Ata o 30 de novembro poden solicitalas. Esta convocatoria ten como obxecto que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento da poboación municipal e tamén o seu rexuvenecemento evitando o despoboamento rural. Poden ser beneficiarias os proxenitores ou, no seu caso, acolledores dos menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano 2025, do ano pasado, e o 30 de outubro deste ano 2026. Nesa franxa de tempo, aí, se se produxe o nacemento, acollemento ou adopción, poden obter eses 300 euros de pago único como axuda. 300 euros de pago único como axuda. As persoas solicitantes atoparán información, se queren, na páxina web municipal ou na sede electrónica ou no rexistro na planta baixa da Casa do Concello polas mañáns. Aí, neses tres lugares, ou mellor dito, neses tres lugares, poden solicitar esta axuda. Repetimos, axuda pago único de 300 euros e poden solicitala no rexistro na planta baixa do Concello polas mañáns, na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou poden solicitalo por sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. Agora falámosles de festas. Festa da terceira idade, festa social de Cerceda, que xa está a xente anotándose dende a semana pasada, e xa son prácticamente 300 persoas as inscritas para a Festa Social dos Maiores de Cerceda, que será o 23 do vindeiro mes de maio na Polideportiva de Limeisa no Piñeiro a partir das 2 da tarde, con un gran xantar popular, e despois haberá música, sorpresas, etc. As inscripcións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou por teléfono, marcando 981 68 60 68, tamén pola mañán. E a Festa Social de Cerceda, sábado 23 de maio para os maiores.
Falámosles de un corte de agua. A empresa Espina e Delfín, concesionaria do Servicio de Augas do Concello de Cerceda, avisa que este mércores mañán, día 29 de abril, mércores mañán 29 de abril, de 9 da mañán a 1 da tarde, vai a estar cortado o suministro de agua na parroquia de Xesteda, que afectará o lugar de Boimil e o lugar de Espiñeira, para facer melloras no suministro. Así que teñan precaución nestes lugares de Xesteda, Boimil e Espiñeira, que mañán pola mañán, dende as 9 ata 1, van a ter agua cortada, porque teñan precaución, evidentemente, se van a utilizar algún electrodoméstico que precise da agua para funcionar e se lle pode estropear. Así que ese é o aviso que fai a empresa concesionaria, que está mellorando o servicio nesa zona, que mañán mércores día 29, de 9 da mañán a 1 da tarde, estará cortado o suministro de agua en Boimil e Espiñeira, en Xesteda. Falamos agora da proba da carreira solidaria, os 11 das vías, que será o sábado 9 de maio. Xa está aí, xa queda pouco para esta carreira solidaria que organiza o Concello de Cerceda en colaboración coa Federación Galega de Atletismo, co Clube Atlética Silva e o albergue da estación. Decirlle que nestes intres tamén xa son prácticamente 300 as persoas anotadas para todas as carreiras, para todas as modalidades. Hai unha carreira de 11 kilómetros que consta de tramos de terra e de asfalto, que percorrerá parcialmente a vía verde. En este caso, incluso os primeiros clasificados recibirán premios en metálico. Hai anotados para a andaina non competitiva de 5 kilómetros baixo o lema Un paseo pola vía, e hai anotados para as carreiras dos máis pequenos, adaptadas para eles. Todo centrado ao redor do albergue da antigua estación de Queixas Cerceda. Se queren anotarse, aínda estarían a tempo, poden facelo na web carreirasgalegas.com. O prezo da carreira de 11 kilómetros é de 6 euros, a andaina de 1 euro. Para os máis pequenos é gratuito, e lembren que de aí unha parte importante se vai a destinar como donativo a asociación, en este caso a SANO, que é unha asociación, unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece o apoio integral a familias con menores diagnosticadas de cancro. Falamos de agora a carreira de obstáculos, a Poseidon Race. Será unha fin de semana despois, o 16 de maio, a carreira de obstáculos Poseidon Race xa ten prácticamente 800 inscritos, todo un récord, toda unha cantidade para unha proba deste tipo. A Poseidon Race de Cerceda, que celebra a súa quinta edición, sábado 16 de maio, unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia. A entidade organizadora conta aínda con máis plazas por se alguén quere aínda anotarse ou inscribirse. Lembren que hai categorías, en este caso, para varias modalidades, para élite, starter, popular, parellas, etc. Poden anotarse na web ccnorte.com. É dicir que a Poseidon Race xa está consolidada como unha das carreiras máis importantes a nivel nacional e europeo. Aquí compiten atletas do mellor de España, pero tamén de outros países como Portugal, Venezuela, Colombia, Estonia, Bélxica, Dinamarca, Francia, Polonia, Italia, etc., que xa están confirmados para esta nova edición. Cambiamos totalmente de tema. Dende a pasada semana, a Xunta de Galicia volveu a activar os permisos de queima a través da Consellería de Medio Rural. Reactívanse de novo as comunicacións para levar a cabo queimas agrícolas por parte de particulares. Se alguén quere solicitalo, lembren que ten que chamar o 012, chamar por teléfono o 012, e daránlle ese permiso, que non poderá ser efectivo ata 2 días despois de solicitalo. En canto aos cursiños de natación, as plazas nos cursiños de natación na piscina climatizada de Cerceda, a partir da próxima semana, dende o día 4 ao día 15 de maio, é o prazo para renovar plaza aqueles que queren manter o día e a hora. A partir do 18 e ata o 29 de maio, aí hai que solicitar praza para as novas incorporacións ou para cambiar de día e de hora. Logo, durante todo o mes de xuño, teñen de prazo para facer a inscripción
da praza, para formalizar esa praza no rexistro do Concello de Cerceda de 9 a 2 ou por sede electrónica. Eso se haría no mes de xuño. E recordamos tamén que o Concello de Cerceda lembra a todos os veciños que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias da xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Deben de manter limpa esa franxa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural, de edificacións e vivendas illadas, urbanizacións e parques ou de instalacións industriais. Nesa franxa non pode existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas, as vivendas e o medio natural. Se queren ter máis información, poden chamar ao Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda, chamando o 881 04 67 76 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello polas mañáns. E se vostede está pendente de pasar a ITV do seu coche, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda nas próximas semanas. En concreto, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismo se vai a desplazar a Cerceda os días 6, 7 e 8 do vindeiro mes de maio. 6, 7 e 8 de maio, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático en Cerceda, no Acevedo, estará unha unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Estará pola mañán e pola tarde, agás o último día que só estará pola mañán. O servicio, en este caso, será ali, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, lugar habitual. Poden solicitar cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.citv.com no apartado de cita previa. En canto tempo, mañán mércores será unha xornada marcada pola inestabilidade atmosférica debido a esa dana situada ao noroeste da comunidade. Teremos un día de ceus parcialmente nubrados, con chubascos localmente treboentos, máis probables e intensos canto máis ao sur de Galicia. As temperaturas sufrirán un moderado descenso, máis acusado nas máximas, e os ventos sopran frouxos do nordés, moderados no litoral, virando a suroeste pola tarde, pero os avisos para mañán son de chubascos treboentos que poden ser localmente fortes e vir acompañados de sarabia, especialmente canto máis ao sur da comunidade. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.